Bo día. Bo día a todos e a todas. Imos a dar comenzo á sesión extraordinaria do Pleno do Concello. Parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Sí, podía, en primeiro lugar, disculpar ao señor interventor que por la naturaleza dos asuntos da sesión non é preciso que asistir, logo disculpen o meu tono de voz tamén, propio da estación. Manifestarlles que hoxe pola mañá recibiuse a homologación por parte da Xunta Electoral que foi notificado aos grupos e aos portavoces das notificacións que van resultantes do acto que vai efectuarse hoxe. O primeiro punto, a aprobación das normas sobre a designación dos componentes das mesas electorais con motivo da realización das eleccións locais o 18 de febreiro de 2024. Neste punto da orden do día, si lles parece aos membros da corporación, sometémolo a votación. Non sei se teñen algunha cuestión que formular. Se non manifestan o contrario, poderíamos dalo aprobado por asentimento. Queda aprobado por asentimento. Pasamos ao segundo punto da orden do día, señor secretario. Sí, designación dos componentes das mesas electorais en base á aplicación das referidas normas será un proceso informático que no caso de que non teñamos ningún outro concello en cola no ordenador do INE faríase sin necesidade de facer un descanso. Damos comenzo, polo tanto, ao proceso. Non temos a ninguén en cola, ese que se supón que será rapidísimo,
Llevamos 144 de 297.
Sí, está en 283, pero no pues pasa de ahí. Si vemos que se cuelga, repetimos, porque... Como nos comunica o ordenador do Ministerio do INE que se produciu un error nunhas mesas e temos que repetir o proceso.
A esta segunda ocasión finalizou exitosamente, tense efectuado o sorteo das 297 mesas e podemos generar as notificacións de todas elas. Vais generar un ficheiro que se me entregará a mí nun pendrive e outro que queda no propio ordenador do Concello que se efectúa o sorteo. Damos por concluído, polo tanto, o pleno coa tarefa que nos traía hoxe aquí, que era facer o sorteo das mesas para as eleccións autonómicas do 18 de febreiro. Nada máis, moitas gracias a todos pola súa asistencia. Levántase a sesión.